Estamos con Xan Xove, candidato a la alcaldía da Coruña por Marea Atlántica. ¿Qué Buenos tal? días. ¿Cómo estás? Moitas gracias por vir. ¿Cuáles son las principales propuestas del programa electoral? Bueno, as principais propostas do programa electoral da Marea Atlántica, desde logo, é atender sempre das persoas que máis o necesitan, encarar como cidade o reto que é a emerxencia climática que ten a cidade da Coruña, e isto desgranado en diferentes medidas máis polo miúdo, máis concretas, pois sempre ao redor da mobilidade, ao redor do transporte público e da mobilidade da cidade, ao redor das persoas que neste momento teñen dificultades para acceder á vivenda, as persoas desfavorecidas que pola inflación ou pola situación económica están quedando atrás, reforzando os sistemas de becas comedor, os sistemas de rendas sociais municipais, que está quedando, por desgracia, un pouco atrasado, e, en xeral, bueno, pois, primeiro atender, digamos, da Coruña que está quedando atrás, esa Coruña que temos que, desde logo, mirar sempre máis para a Coruña das máis necesitadas e dos máis necesitados, e, desde logo, pois, isto para nós vai ser a liña prioritaria no goberno canto antes, porque non pode ser que xa coruñeses e coruñesas pasando a mal, tendo dificultades para atopar vivenda, que haxa un reto, unha emerxencia climática encima da mesa que afecta gravemente ao problema enerxético, problemas de mobilidade, problemas de acceso a todo tipo de dereitos e servicios públicos, e isto, desde logo, van ser donde se engloben as liñas principais do noso programa para unha cidade máis verde, máis democrática, máis xusta e máis feminista. ¿Cuáles son las principales necesidades de la ciudad y cómo planea abordarlas? Bueno, pois xa o decía agora. Na cidade estamos vivindo un fenómeno que xa coñecemos ben os que somos desta cidade, e é o centralismo, por desgracia, o centralismo coruñés, e facer unha política que se centre só, digamos, nos cantóns. Nos chamamos unha política cantonal, como así unha metáfora do que vemos que está acontecendo. Céntrase, digamos, os recursos céntranse no centro da cidade, mentre os barrios quedan abandonados, quedan atrás, os servicios públicos que se prestan nos barrios son peores. Para nós isto é fundamental. Prestar servicios en igualdade, dunha maneira similar en todos os barrios, atender deses barrios que neste momento están quedando atrás ou necesitan un reforzo deses servicios públicos. Para nós eso, desde logo, é fundamental. ¿Qué medidas tomaría para reducir la pobreza? Bueno, a Marea Atlántica xa gobernamos esta cidade e puxemos en marcha medidas pioneiras como a renda social municipal. Unha renda social municipal que, a pesar de non ser competencia do Concello da Coruña, de ningún concello, pois foi das pioneiras en todo o Estado, que funcionou moi ben e que realmente para nós é un orgullo, como coruñeses e coruñesas, poder decir que a Coruña atende das persoas que o necesitan máis. As bolsas comedor ou outro tipo de axudas, volvemos ao tema da vivenda, todo o mundo sabe que na Coruña é imposible alugar, pois son medidas para nós prioritarias. Desde logo, estamos vendo con moita preocupación que a renda social municipal, por exemplo, pois está tardando máis de un ano moitas veces en resolverse. Claro, son persoas que teñen problemas acuciantes, reais, materiais do día a día, e este tipo de axudas teñen que ser moito máis áxiles, teñen que resolverse canto antes, reforzar os servicios sociais e prestar todo tipo de axudas. Hai medidas que foron na boa dirección, pero foron insuficientes. E hai medidas que, a pesar de estar acordadas coa Marea Atlántica, principalmente iban en boa dirección, pero despois nunca se chegaron a levar a cabo polo goberno de Inés Rei. E para nós, pois, isto é fundamental evitalo no futuro. Por eso, a Marea Atlántica ten que volver. No mes de maio temos que volver a María Pita e volver a gobernar esta cidade. É fundamental. Non sirve só decir a Marea Atlántica tiña boas ideas, vámoslo facer mellor, que foi o farol que empregou Inés Rei no ano 2019. Non é certo, non se fixo mellor, e a Marea Atlántica temos que volver. Estas medidas pioneiras, como a renda social municipal, ampliar as bolsas comedor, etc., etc., a gratuidade das escolas municipais infantís. A gratuidade das escolas municipais infantís conseguiu na Marea Atlántica forzando o goberno da cidade da Coruña por medio dunha negociación orzamentaria. Agora sí xa é unha realidade, pero houve un retraso de varios anos para poñelo en marcha, e iso non pode volver a acontecer, para que as persoas pobres, as persoas vulnerables, as persoas que están quedando atrás, necesitan un apoio moi claro e decidido da institución do goberno da cidade da Coruña. ¿Qué medidas tomaría para mejorar el transporte público? Bueno, o transporte público é un deses grandes temas, o transporte público e o transporte privado. Por que digo isto?
porque sempre falamos, de feito, temos actos sectoriais e entre eles centramos moita atención en temas de mobilidade. Sabemos que a Coruña forma parte dunha gran área metropolitana e, digamos, a península final dunha área cidadá, unha área urbana, mellor dito, que debería ser unha área metropolitana xa de facto, pero non o é, e realmente os problemas de mobilidade na Coruña non se van a resolver únicamente traballando dentro do Concello da Coruña. Ten que haber unha planificación e unha estrategia metropolitana de mobilidade ao respecto dos concellos limítrofes coa cidade da Coruña. Todo o día entran na Coruña máis de 100.000, entran e saen máis de 100.000 vehículos, co cal hai que atender ao transporte público desde logo, pero tamén ao transporte privado. Na cúspide da pirámide da mobilidade sempre se fala que a mobilidade peonal, a xente que camiña pola rúa, é o fundamental. Por exemplo, facer camiños seguros para ir ás escolas é unha proposta que facemos nós para mellorar, digamos, esa mobilidade peonal. Logo hai outro tipo de mobilidades, como por exemplo as bicicletas, que cada vez están batendo récords de uso. É interesante lembrar que as bicicletas, o Bicicoruña, estánse abrindo estacións novas e reforzando o servicio das bicicletas gracias a uns fondos que logrou a Marea Atlántica cando gobernaba os fondos EIDUS da Unión Europea, que agora están vendo os seus froitos. Moitas veces as políticas necesitan varios anos para dar os seus froitos. A bicicleta cada vez é un medio máis usado. Hai outros medios de transporte similares á bicicleta que son moi minoritarios que tamén teñen que regularse e ordenarse. O respecto ao transporte público na cidade da Coruña, máis alá de que dende a Marea Atlántica impulsemos que outras administracións, sobre todo a administración estatal e a Xunta de Galicia, impulse unha rede ferroviaria que poida conectar, digamos, os concellos limítrofes ao Golfo Ártabro e que intente, de alguma maneira, aproveitar unha infraestructura que xa existe, que é a vía férrea. Máis alá deso, en realidade, o fundamental na Coruña probablemente é a concesión, digamos, da compañía de tranvías do transporte público municipal. Para nós é fundamental entender que no ano 2024 remata o seu contrato de concesión e nos entendemos que é unha oportunidade histórica para darlle unha volta, desde logo, completamente ao mapa de liñas e estudiar a municipalización do servicio, crear unha entidade municipal que preste ese servicio como tantas outras cidades do Estado. Non pode ser todos os atrancos que tivemos na Marea Atlántica para intentar baixar o prezo do bus, cando en realidade demostrouse que esa baixada do prezo do bus complementouse sin ningún tipo de problema co aumento dos seus usuarios e usuarias. Cada vez son máis os usuarios do bus porque o prezo, digamos, é máis asequible, a pesar de que temos un sistema de liñas de bus urbano moi ineficiente, con liñas que se solapan, con liñas dobladas. Realmente é unha liña, é un sistema que ten que dárselle unha volta completa. O 2024 é unha oportunidade de ouro para darlle unha volta completa ao mapa de liñas e á propia prestación do servicio e outros servicios públicos que se prestan dende empresas municipais, como a Auga, por exemplo. Seguir máis longe, non é nada extraño prestar un servicio municipal nunha empresa pública e dende a Marea Atlántica entendemos que no 2024 hai unha oportunidade de ouro para darlle unha volta e desde logo entendemos que eso debe facerse dende o goberno da Marea Atlántica en maio, volvendo a María Pita. ¿Qué propone hacer para mejorar la situación de los barrios más desfavorecidos? Propoñémolo e non o propoñemos agora no programa, sino que o levamos propoñendo dende que gobernamos e o propoñemos agora dende unha oposición sensata e razonable, pero que nos atopamos, por desgracia, con un goberno ineficaz, con uns retrasos tremendos de execución de diferentes cuestións. Por exemplo, a Escola Infantil de Xuxán, sen ir máis lonxe, a Biblioteca de Novo Mesoiro. Gustanos chegar a todos os barrios da cidade da Coruña. Cando chegamos ao Martinete e non hai aceras para que a xente poida pasar e a xente que vai a pé ou en cadeira de rodas ou con un carriño de bebé, ten que baixarse a calzada e hai lugares onde ni siquiera existe esa acera. Nun barrio da cidade da Coruña vemos que hai problemas acuciantes, urxentes, que teñen que ter unha solución inmediata. Cando vamos ao sector 7, a Someso, e vemos o grado de abandono de un desenvolvemento urbanístico totalmente anacrónico, que cando se ve na foto era precioso, todo o desenvolvemento de Someso, os que temos memoria e vimos as fotos, aquilo parecía fantástico. E agora hai que ir ali a falar con esas persoas e preguntarlle, sin barredor, non hai auga nos hidrantes, non teñen prácticamente servicio de transporte público. Novo Mesoiro sigue coas mesmas liñas de bus dende que naceu a urbanización fai 20 anos. Os barrios da Coruña teñen que ter unha atención e non pode haber unha diferencia tan abismal
de vivir, digamos, nos barrios, como chamalo, de luxo ou centrais da Coruña, convivir nos barrios onde vive a maior parte dos veciños e das veciñas da Coruña. Eu considero-me un coruñés da liña 14, porque criei-me na Agra do Orzán, despois meus pais tuveron un forno no Castrillón, perto da praza de Pablo Iglesias, onde vivín, na rúa Castrillón, agora vivo en Lavañou. Cando eu era pequeno, nos decíamos, podo baixar a Coruña? Esa sensación sigue existindo, 30 anos despois. Eso non pode ser. O sea, non pode ser que haxa unha cidade de primeira, de luxo, e haxa uns barrios que sobreviven como poden. Hai que levar adiante unha política moi decidida de investimentos e de inversións, pero realmente decididas, para facer obras públicas, mellorar os servicios, mellorar os transportes en todos os barrios donde vivimos a maior parte dos coruñeses e das coruñesas, porque esa é a gran paradoxa. Donde vivimos a maior parte dos coruñeses e das coruñesas, nos Maios, na Agra do Orzán, en Monelos, nos Castros, bueno, non me quero esquecer a ningún barrio, pero donde vivimos, ou en Monte Alto, donde vivimos a maior parte dos coruñeses e das coruñesas, é donde máis se necesita un investimento. Temos unha cidade demasiado centralista, e Inés Rei volveu a esa política centralista que lembramos do pasado e que non queremos reproducir. ¿Cuál es su opinión sobre la vivienda en A Coruña? ¿Cómo planea abordar el problema de la falta de vivienda asequible? A vivenda é o gran problema hoxe en día, a vivenda de alugueiro é o gran problema hoxe en día para unha xeración de coruñeses e coruñesas. É prácticamente imposible falar cunha xeración de coruñeses e coruñesas que non nos falen constantemente do difícil e carísimo que é alugar unha vivenda normal na Coruña, unha vivenda para usar residencialmente. É un problema complexo, sabémolo, pero hai cousas que se poden facer xa e que a Marea Atlántica xa propuxo. De feito, nos orzamentos de 2022 había unha partida de 9 millóns de euros para diferentes accións de plans municipais relacionados coa vivenda pública, coas bolsas de alugueiro, e o goberno de Inés Rei, deses 9 millóns de euros que acordamos a Marea Atlántica co PSOE, non moveu ningún euro, rematou o ano 2022 e non empregou ningún só dos 9 millóns de euros que acordamos. Isto é fundamental que a xente o saiba e por iso en maio temos que volver a gobernarnos. Isto non pode seguir así. A Coruña é unha cidade que ten máis pisos turísticos xa que Santiago de Compostela, pero que ademais a Coruña é unha cidade, non quero errar moito, pero creo que ten 700, non lembro a cifra exacta, 700 e pico pisos turísticos ofertados, por decirlo así, para unha persoa que queira vir aquí a pasar un fin de semana. E iso parecenos moi ben. Pero é que a vez hai menos de 500 pisos para alugueiro convencional. Isto non o decimos, non, son cifras oficiais que dan diferentes entidades. Ademais, o alugueiro na cidade da Coruña, aparte de ser o máis caro de toda Galicia, está rozando os 600 euros, creo que está en 583 euros un piso de dúas habitacións, non un piso con grandes vistas, etc. Non, un piso calquera, un piso 580 euros de alugueiro medio. Nos, como xa dixen, propuxemos un plan de vivenda municipal acordado co goberno no ano 2022 que non se puxo en marcha e que non se aproveitou ningún deses 9 millóns de euros. Aparte deso, puxemos un plan chamado Mover os Baixos para ocupar baixos valeiros, digamos, por medio de xente que quera emprender ou incluso equipamentos públicos, asociacións, entidades ou incluso o Concello podría ter adquirido esos propios baixos para revitalizar os barrios. Por que? Porque cando vas polas rúas da Coruña e encontras baixos comerciais valeiros, a sensación de abandono, a sociedade, a falta de vida, a perda do comercio local, pois son fundamentais. Forzamos o goberno local a sacar unha partida para motivar que eses baixos valeiros se puxeran en marcha, un programa que se chamaba Mover os Baixos. Ben, foi tan desastrosa a saída ao público que fixo o goberno de Inés Rei deste tan importante. Pensemos a cantidad de baixos valeiros que hai na cidade da Coruña, cantas rúas están perdendo o comercio local. Bueno, un problema realmente moi acuciante da nosa cidade, pois só se ofreceu un baixo, posto que ese programa non tuvo absolutamente ninguna publicidade. Non creo que haxa prácticamente ninguén que vexa este vídeo que coñeza este programa. Isto é a maneira errónea de utilizar os recursos públicos. Os recursos que, ademais,
están sendo perdidos. O grado de execución das diferentes concellerías, algunha roza o 35%, 30 e pouco, 40 e pouco. Como pode ser que remate un ano un goberno que ten a favor, digamos, partidos que estamos mirando pola Coruña, poñendo por diante os intereses da Coruña con os nosos intereses, digamos así, de partido, e que o goberno de Inés Rei non sexa capaz de levar adiante os investimentos que se acordan e que cheguen a un grado de execución do 35, do 40% en políticas como vivenda ou como políticas como emprego. Para seguir co tema da vivenda, na Coruña é un dato interesantísimo. Na Coruña hai unha franxa, eu sempre procuro ser conservador para que non me diga nada, pero hai unha franxa entre 12.000 e 20.000 vivendas baleiras. Poñamos digamos, o dato menor. 12.000 vivendas baleiras. Un programa decidido municipal de rehabilitación das vivendas baleiras asociado a un alugueiro convencional a un precio máis ou menos razonable sería un plan, eu creo que moi ben recibido pola cidadanía desta nosa querida Coruña. A parte diso, no mes de xaneiro propuxemos sobre o tema dos pisos turísticos. Nós os pisos turísticos entendemos que pode haber pisos turísticos. O que non pode haber un monocultivo de pisos turísticos que expulse as persoas, sobre todo dos centros das cidades, que ademais isto xa o vivimos. Eu vivín 5 anos en Barcelona a comenzos dos 2000 e vin claramente o que é o mundo inmobiliario, vin claramente o que é a expulsión das persoas dali. Nunha cidade como Barcelona vese noutras cidades do noso entorno, como Porto, en Lisboa, cidades que nós non temos nada contra o turismo, ao contrario, está moi ben que veñan visitantes a vernos, pero obviamente habrá que salvagardar, digamos, habrá que ordenar, non, que eses pisos turísticos poidan convivir con pisos de alugueiro convencional. Isto pode ser regular, non só se pode, senón que entendemos que o goberno de Inés Rei, o goberno da cidade de Coruña, ten a obriga de regulalo. Bueno, pois a solución de Inés Rei é mirar por outro lado, decir que non se ten que regular. Ata tal punto, nos pedímolo, digamos, no pleno, se non recordo mal, non sei se foi no último pleno de decembro ou no 1º de xaneiro, puxemos en marcha unha iniciativa que era executiva para xa comenzar a regular os pisos turísticos en aquel momento. E xa levábamos meses pedindo. Inés Rei ni siquiera o admitiu para leválo a pleno. Ben, seguimos insistindo. Aí está a hemeroteca. Mes tras mes, hai o doble de pisos turísticos. O sea, cando chegou a Inés Rei ao goberno e cando agora vai sair do goberno, hai o doble de pisos turísticos na cidade de Coruña e non fixo absolutamente nada. Levamos o tema á Valedora do Pobo, que está investigando a cuestión, pero que outros concellos cercanos, como por exemplo Santiago de Compostela, xa está regulando os pisos turísticos desde fai anos, con normalidade, e entendemos que isto que ten que facerse, o sea, ten que haber unha política de vivenda, unha planificación de vivenda. Non pode ser que a planificación de vivenda sexa simplemente, o mercado, o sea, simplemente os pisos turísticos dan rendemento, miles de pisos turísticos, ou as grandes promocións inmobiliarias herdadas dos anos 90. Como se pode facer promoción inmobiliaria con características de finais do século pasado? No ano 2023 non podes aplicar normas de construcción do ano 1998. Isto pode entender calquera. Nós non estamos en contra, obviamente, da promoción de vivenda. A Coruña ten que medrar. De feito, a Coruña está medrando por Xuxán precisamente porque a Marea Atlántica resolveu un laberinto burocrático que había ali terrible. O sea, en Xuxán tiñamos un problema gordísimo e a Marea Atlántica desenguedellou todo eso. Obviamente, isto non se amaña en un ano nin en 3, pero ese desenguedelle foi o que logrou agora que Xuxán sexa un barrio que medra. Hai obras en marcha pola cidade da Coruña. A priori non estamos en contra da promoción, obviamente, sino que o que é razonable é pedir que se cumpran, digamos, as normas actuais e que non se fagan desenvolvementos urbanísticos con criterios do século pasado e, sobre todo, sin ter en conta os efectos no seu entorno ou nas persoas que van a vivir ali. E isto tamén o vivimos, e temos exemplos nesta cidade. Primeiro pénsase nun desenvolvemento urbanístico e despois pénsase nos servicios asociados. Primeiro fago unha promoción para milleiros de persoas. E esa xente onde vai ir ao médico? Esa xente como vai chegar? Esa xente que zona verde vai ter? Esa xente... Isto vivímoslo nas últimas décadas. Calquer persoa que escoite este vídeo, sexa da Coruña e teña un pouco de perspectiva, sabe que, por desgracia, isto foi recurrente na cidade de Coruña nas últimas décadas. Isto ten que cambiar.
ten que haber unha dirección, ten que haber unha planificación ordenada, lóxica, con sentidiño, con sentido común do crecemento da cidade da Coruña. E isto é polo que abogamos a Marea Atlántica. E ademais ten que facerse vivenda pública. E as únicas dúas promocións de vivenda pública da cidade da Coruña, tanto na Rúa Pontejos, aquí, moi cerca de aquí, como no barrio de Xuxán, foron iniciativas da Marea Atlántica que, bueno, levan un retraso, pero, bueno, obviamente, que podemos facer nós? Volver en maio a María Pita, desde logo. ¿Qué medidas tomaría para fomentar el desarrollo económico y la creación de empleo? Bueno, nós, pois, antes falábamos precisamente deste programa Mover os Baixos. Para nós iso é fundamental, fomentar o desenvolvemento de postos de emprego de calidade, fomentar o desenvolvemento económico, pero se pode ser con capilaridade, non facendo monocultivos, nin creando, digamos, grandes grupos empresariais, pero que despois esa distribución da riqueza tal vez non chegue a toda a cidade. Creemos firmemente no comercio local, pensamos que hai que apoiar o comercio local, creemos firmemente no sector cultural, o turismo ten un papel, o porto, fixémonos no porto, non? O porto nós estivemos visitando a Lonxa fai escasas semanas. A principios dos anos 2000, nesa concepción totalmente anacrónica da Coruña como un lugar onde o principal era os grandes desenvolvementos inmobiliarios sin pensar en nada máis. Faremos, digamos, a cultura do pelotazo para que a xente o poida entender así. O Porto da Coruña é unha enorme posibilidade a futuro de desenvolvemento económico da cidade. A pesca, a economía azul xa existe na Coruña. O sea, temos un sector económico que rodea esta cidade ao que se lle deu as costas unha vez tras outra nas últimas décadas. Cando ti vas a Lonxa, ves a actividade que hai ali, falas coa xente que está, digamos, implicada no sector, falas coa xente da pesca, e ves como a dirección económica por parte de todas as administracións, pero especialmente do Concello da Coruña, non mirou para aí, ves o enorme erro histórico que se está cometendo. O Porto da Coruña, aparte de unha gran zona pública, unha zona de equipamentos, e outro tipo de temas como mobilidade, etc., tamén ten que ser un polo económico. O porto exterior está dando beneficios, fantástico, pois se iso axuda a condonar esa lousa que nos condenaron na Coruña da débeda da Autoridade Portuaria da Coruña, pois benvida sexa. A Coruña é un foco cultural de primeira magnitude. Agora, temas de novas tecnoloxías, a cidade das TIC creouse cando gobernaba a Marea Atlántica e o impulso no goberno da Marea Atlántica de crear no que era a fábrica de armas unha cidade das TIC, pois eu creo que a medio e longo prazo vai ser moi beneficioso para a cidade da Coruña. Desde logo somos un polo atraente de diferentes sectores económicos e iso non hai que perdelo sempre. Pero que hai que pensar sempre tamén nas persoas que vivimos, no comercio local, no comercio de ti a ti, que é o que sempre é o principal. De feito, sempre se fala que a pequena e mediana empresa, o comercio local, é o maior empregador, non? Claro, pois cuidémolo, non fagamos unha política de grandes áreas comerciais nas aforas, sino que fagamos unha política de buscar recuperar ese comercio local, buscar pois ese tipo de sinerxias que son as que pensamos que interesan na cidade da Coruña. ¿Cómo piensa abordar el problema del cambio climático y la sostenibilidad? Bueno, pois aí a mobilidade é fundamental. Xa falamos antes da mobilidade, de intentar buscar unhas mobilidades que non teñan ese impacto na mudanza climática. Despois hai varios proxectos que foron postos en marcha pola Marea Atlántica e conxelados polo goberno de Inés Rei, como por exemplo o mapa de enerxías renovables da cidade da Coruña, que levamos varios anos pedindo que se publique, detectando onde a cidade da Coruña pode buscar esa eficiencia enerxética autoproducindo enerxía ou buscando pois esa eficiencia. De feito, nos propuxemos neste mandato a posta en marcha dun operador enerxético municipal un pouco máis, digamos, orientado cara á pobreza enerxética, as persoas que tiñan dificultades para acceder polo alto custe das enerxías, pero tamén como paso, digamos, primeiro para a posibilidade de que a Coruña teña un novo paradigma de relación coa enerxía, non? Para nós eso é fundamental, a mobilidade, os temas de transporte. Todos sabemos que un dos grandes problemas da mudanza climática é a contaminación, pois ese é aparte un problema de saúde pública. E o tema das enerxías, para nós é fundamental, e estámoslo facendo, de feito.
Por outro lado, sobre o tema de residuos, por exemplo, o tema de residuos, Coruña foi pioneira na separación da materia orgánica e na búsqueda de, digamos, da eficiencia na recuperación de todo tipo de materiais que se poden recuperar. Lamentablemente, pois Nostián tuvo diferentes problemáticas nos últimos anos e agora vemos que Inerrey, a pesar de prometer durante 4 anos que sacaría os pregos de Nostián, non só non o fixo, non aproveitou o traballo feito pola Marea Atlántica, non só non o fixo, sino que ademais fracasou totalmente na solicitude do Ministerio do Medio Ambiente para pedir unha excepción á nova norma do quinto contenedor para digamos, recoller a materia orgánica. É sorprendente. De verdade, porque a Coruña xa facíamos eso fai 20 anos. Que se pode mellorar, sempre se pode mellorar. Que necesita un investimento, por suposto, necesita un investimento. Pero a Coruña xa estábamos facendo eso. Esa recuperación de residuos, esa eficiencia nos residuos sólidos urbanos, esa eficiencia nos usos dos materiais, tamén é fundamental para a mudanza climática, tamén é fundamental para unha vida pois, máis digna e máis acorde co medio ambiente. Para a Marea Atlántica é fundamental que haxa unha cidade verde e temos diferentes iniciativas, levámolas adiante e intentamos que neste mandato se levaran e lamentablemente pois, atopamos un auténtico muro no Concello da Coruña, un auténtico muro. ¿Qué propone hacer para mejorar la seguridad ciudadana? Bueno, pois para min a seguridade ciudadana é unha cuestión principalmente de desigualdade. E ademais queremos, bueno, nos entendemos que onde haxa unha fricción ou un problema puntual, hai que abordalo, pero non só desde un punto de vista policial. Que a paradoxa, ademais, é que por un tema de estabilidade orzamentaria, a Marea Atlántica, cando gobernábamos, fomos que máis reforzou o corpo de policía local, e isto, bueno, en fin, cousas que acontecen. Pero, desde logo, os problemas de inseguridade hai que abordalos desde unha perspectiva poliédrica. Hai que ver por que se crea esa inseguridade. Hai que ver por que a xente se siente excluída ou por que a xente que lle leva a xente a unha adicción a unha sustancia ou que lle leva a xente a unha pobreza severa, unha pobreza relativa, unha pobreza material. E hai que abordarlos de un punto de vista poliédrico. E o primeiro que é importante é pedir un pouco de responsabilidade. É certo que cando hai algún tipo de fricción na sociedade, todo o mundo se alarma e nós tamén, e hai que tratalo. Pero non se poden estigmatizar barrios. Non se pode pensar que únicamente vai existir unha solución policial. Por poñer un exemplo, os delitos que medraron, a pesar de que Coruña sigue sendo unha das cidades máis seguras, os delitos que medraron son delitos menores, hurtos. Hurtos en supermercados. Se a solución é poñer un policía na porta de cada supermercado, eu creo que non é serio, non é riguroso. A policía, obviamente, son profesionais, terán que facer o seu traballo como entendan que teña que facelo. Pero, dende logo, o que hai que facer é abordar o tema dende múltiples puntos de vista. Abordar o acceso a vivenda, abordar as situacións de carestía ou de emerxencia social que poidan estar tendo persoas. E, ademais, abordar na educación de rúa. No noso mandato puxemos en marcha programas de educación de rúa, de convivencia. Hai que ocupar a rúa de actividades, hai que ocupar a rúa de todo tipo de posibilidades para que a xente realmente teña unha vida sana e digna en unha convivencia pois saludable. E para nós é fundamental isto, non só quedarnos na solución policial, porque inseguridades hai moitas, e a maior parte das inseguridades que eu atopo son de como vou pagar este mes o meu recibo do alugueiro, como vou a criar os meus fillos ou as miñas fillas, que vou facer se non me suben o salario e a cesta da compra aumenta un 15% cada mes? Onde vou a vivir se me vou tanto traballo? Eso é unha inseguridade. Entón, como afrontamos esas inseguridades para que non, digamos, desemboquen en problemas de convivencia? Eso para nós é fundamental. E non crear alarmismo, nin pánicos infundados e, por suposto, non estigmatizar barrios. ¿Cuál es su postura sobre la gestión de los residuos en la ciudad? Bueno, xa o dixen antes, unha auténtica oportunidade perdida. Entendo que cando falas da xestión dos residuos refíreste á planta de Nostián, non á limpeza das rúas. Bueno. Eu, a verdade, que aquí teño unha pequena anécdota persoal que contar. Nos anos 90 nos tiñamos no Instituto Agra 1, da Agra Borzán, no meu barrio onde me criei, tiñamos un colectivo ecoloxista. E naquel momento había unha especie de pequeno conflicto se incinerar o lixo en Sogama, en Cerceda,
ou facer plans de compostaxe, facer plans de recuperación de materiais, facer plans de eficiencia no uso dos materiais, o que se chamaba reducción, non? Das 3 ou 5 R's, como queiras. Ben, uns rapaces que estaban no instituto, fomos ao pleno do Concello da Coruña, María Pita, levábamos unha pancarta cunha flor que poñía reciclaxe xa. Bueno, o alcalde daquel momento do Partido Socialista Obrero Español, señor Francisco Vázquez, desaloxounos do salón de plenos, suspendeu o pleno e levounos a xuízo, porque estábamos pedindo un plan de reciclaxe para a cidade da Coruña dende o noso Instituto Agraún. Paradoxas, non? Despois caeu o vertedoiro de bens, pasou o que pasou, como decía outro, e finalmente Coruña puxo en marcha un sistema pioneiro de recuperación de residuos. O sea, a paradoxa é que ao final nos fixeron caso. Eso sí, levaronnos a xuízo antes. Que cousas, non? A verdade é que he visto con... Claro, a Marea Atlántica, todo o mundo que escoite esa entrevista sabe que unha das cuestións que máis lle interesa é o que nos chamamos abrir o pazo á praza, non? Que a xente pudera participar. Creamos o escano cidadano, onde a xente libremente poder participar no pleno. Creamos os dillotís, obviamente fulminados polo goberno de Inés Rei, onde cada mes o goberno en pleno iba a un barrio a dar explicacións a quen pasara por ali. Creamos os orzamentos participativos. Fixemos todo tipo de propostas encima da mesa sobre diferentes barrios, zonas en coles, diferentes tipos de cuestións para que a xente participara. Ben, nós en aquel momento pedíamos un plan de reciclaxe. Coruña puxo en marcha, pero por desgracia agora vemos que, salvo milagre que non vai a acontecer, é o fin dun modelo que o deixou esmorecer o goberno de Inés Rei. O que falaba antes, a non admisión, digamos, da excepcionalidade da planta de Albada, da planta de Nostián, da cidade da Coruña, para nós é un tema fundamental. E é un erro gravísimo, e é un problema que para nós incluso, por un lado un problema identitario, e depois vai ser un problema económico. Nunca a planta de Nostián recuperou tanto como cando gobernou a Marea Atlántica e fixemos diferentes auditorías para ver realmente o que se estaba ali recuperando. Ainda así tiña problemas estruturais, non o negamos, e hubo problemas de todo tipo, problemas co persoal, problemas do persoal por non cobrar coa empresa, etc. Ainda así tiñamos ese sistema adecuado, de proximidade, non un sistema que había que transportar o lixo por toda a comunidade autónoma, nin leválo a centos de kilómetros ou leválo a non, sino un sistema cercano que presta ademais o servizo aos concellos limítrofes tamén por medio do consorcio, etc. É tan desastroso a finalización do mandato de Inés Rei na súa Concellería de Medio Ambiente, en este sentido, que nos resulta incalificable. E isto é moi difícil de transmitir ás persoas, porque isto sí que é certo que é un problema que sempre tivemos na Coruña, un enorme grado de descoñecemento de como funciona o sistema de tratamento de residuos propio, e incluso, bueno, pues eso nos ten causados problemas incluso co propio sistema, e é un problema grande, porque un dos grandes contratos da cidade da Coruña, e non se sabe ainda como se vai desenvolver. Estamos falando de millóns de euros que saen dos nosos impostos e do noso peto, e non sabemos moi ben como se vai a desenvolver todo iso. Descoñecemos como van ser os pregos, descoñecemos como vai a funcionar o sistema e, lamentablemente, pois unha vez máis, probablemente teñamos que vir a Marea Atlántica a poñer orden a Concellería de Medio Ambiente e mirar como adaptar a obriga da nova legislación do Ministerio do Medio Ambiente á realidade de que Coruña teña un sistema, digamos, característico propio de separación e de tratamento dos propios residuos. ¿Cómo piensa abordar el problema de la falta de espacios públicos y de ocio? Como decía antes, son da Agradorzán. De faltas de espacios públicos sabemos moitísimo. Sempre se falou que Agradorzán era un dos barrios máis poboados de Europa por densidade de habitantes, porque ninguén planificou na Agradorzán unha zona verde. De feito, a Praza das Conchiñas foi prácticamente unha casualidade da historia, non? Que se convertira finalmente nunha praza. Realmente é tremendo o pouco espazo público disponible por habitante na cidade de Coruña e, sobre todo, digamos, o desigualmente repartido que está. Na Agradorzán, por poñer este exemplo que me parece paradigmático, nos intentamos avanzar no Parque do Observatorio, seguimos reclamando que o Parque do Observatorio é unha débeda histórica que a cidade ten coas 30.000 persoas que viven na Agradorzán, e ali hai que facer o mellor proxecto posible, pero mentras este proxecto non se desenvolve,
como pode ser que durante estes 2 últimos anos as portas do observatorio se pecharan e só se abran agora nas eleccións? Si era tan doado abrilas, por que non se abriron fai 2 anos? Por que se pecharon fai 2 anos? Por que non se chegou a ese acordo co Ministerio do Medio Ambiente para abrilas en aquel momento? É fascinante, non? A Coruña ten unhas características que son as que son. O sea, é unha península, ten os espazos libres que ten, pero desde logo hai que buscar todas as solucións posibles para reaproveitar e, digamos, recuperar espazos públicos para uso e disfrute das persoas. Nos diferenciámonos moito na cidade de Barcelona, que ten, por decirlo así, un movimento municipalista que está gobernando esa cidade nos últimos anos. Entón intentamos sempre coller, digamos, ideas aquí e alá, etc. En Barcelona hai un proxecto que se chama o proxecto das Superillas, e realmente é fascinante como se recupera a vida dun barrio cando motivas por medio de actividades, motivas por medio de equipamentos, ainda que sexan equipamentos ou actividades máis pequenas, non enormes obras, sino obras e equipamentos e actividades feitas donde teñen que facerse para recuperar esa vida de barrio. Non obras porque sí, non vou poñer un banco aquí porque sí, sino facer realmente un plan de recuperación do espazo público. E a Coruña necesita moito deso, necesita recuperar espazos públicos para as persoas. Cando vivimos na pandemia, que foi un momento anómalo, e que, por certo, obviamente a Marea Atlántica estivemos sempre a favor de obra, puxemos todo o necesario encima da mesa para apoiar o goberno de Inés Rei, ou o goberno que fora, ou allá fora noso, porque entendíamos que era unha situación anómala. Fixémonos cantas rúas foron recuperadas para as persoas, porque en aquel momento entendíase que se necesitaba un espazo entre as persoas. Eso, unha vez que se avanza, é moi difícil volver atrás. E entendemos que ese é o camiño. Demostrar que a cidade debe priorizarse para o uso das persoas, para o uso das familias, da xente maior, dos cativos e das cativas. E todo iso é fundamental. E a Coruña, polas súas características, necesita moitísimos tratamentos, digamos, micro en diferentes lugares. Ainda así, lugares como, por exemplo, Agra do Orzán ou outros barrios que teñen unha enorme poboación e que non dispoñen agora mesmo de zonas verdes ou, digamos, de zonas verdes de calidade ou espazos públicos de calidade, aí hai que tratar o tema con urxencia, canto antes buscar dotar de ese tipo de posibilidades. ¿Qué medidas tomaría para fomentar la participación ciudadana? Bueno, creo que aí a Marea Atlántica xa temos traballo avanzado, non? Os orzamentos participativos, por certo, uns orzamentos participativos que o goberno de Inés Rei prácticamente ocultou nun caixón e houve unha vez máis que presionar de unha maneira intensa para que volveran a sair de onde están, e moitos deses proxectos siguen sin estar en marcha, por certo, a pesar de que foron acordados. Eu creo que foron de alguma maneira revolucionarios os orzamentos participativos, o sea, poder ofrecerlle á cidadanía de alguma maneira que xestione unha parte dos seus propios recursos. Eso para nós é fundamental porque máis alá, digamos, da creación de equipamentos dunha maneira moi intelixente, a inteligencia colectiva dos veciños e das veciñas da Coruña é fantástica e todo o mundo ten que facer cidade de alguma maneira ou de outra, non? Entón, hai que escoitar, hai que abrir as orellas e hai que escoitar. Os orzamentos participativos era unha maneira de que a cidadanía podía falar e decidir por si mesma onde quere investir eses recursos para levar adiante todo tipo de obras públicas, non? Para nós, os orzamentos participativos hai que reforzalos, o sea, eso é fundamental. Por outro lado, xa dixemos antes, abrir o Pazo da Praza, recuperar os dillotís, moita xente votos a falta. De feito, é curiosísima a sensación, falámoslo en moitas entidades e moitas asociacións, incluso con persoas, a alcaldesa está en moitas fotos, pero despois cando a chamamos non ven nunca, ou non se pasa. Eu agora, antes desta entrevista, estive con unha entidade que leva 2 anos pedindo unha xuntanza á alcaldesa e non se sabe. O sea, asociacións de veciños, entidades de todo tipo que non se lle ven. O sea, hai que contactar coa cidade, hai que escoitar a cidade. Nos, relativamente fai pouco, fixemos un acto de cultura prácticamente 50 persoas profesionais do sector e isto de que o Concello non escoita é algo habitual. O sea, é unha sensación de grandes eventos, grandes fastos, grandes
políticas da propaganda, da foto fácil, pero despois, na Coruña de verdade, a Coruña que necesita unha dirección política para a vivenda, para a cultura, para a economía, para a mobilidade, para tipo de cousas, non hai unha interlocución, hai un goberno illado e a interlocución non existe. E ese tipo de participación para nós é fundamental. O sea, baixar a pé de obra e escoitar a todo o mundo, porque todos somos veciños e veciñas desta cidade e temos que escoitarnos entre nós. E para nós eso é fundamental. E cando gobernamos, puxemos en marcha diferentes medidas, actividades para... hai todo tipo de entidades, por exemplo, estaba lembrando o Consello Municipal da Cultura, que se acaba de crear, pero que xa está acordado desde comenzos do mandato. Créase agora, a un mes das eleccións. O sorpresa, decía outro, non? A un mes dunhas eleccións crease o Consello Municipal de Cultura. Que credibilidade pode ser eso? A cultura é un sector, por falar da cultura, que o pasou fatal na pandemia. Moitas pasamos fatal na pandemia por moito tipo de cuestións, pero é que a cultura, xente que non podía exercer a súa profesión, non podía tocar, puxose en marcha o programa Presco, onde nós puxemos encima da mesa os bonos cultura e todo tipo de actividades culturais para, digamos, para artistas e entidades locais que puderan, polo menos, ter esa actividade, non? Hai que escoitar ese Consello Municipal da Cultura que non se creou ata agora, como moitos outros que só se escoitaron unha vez. En deportes, máis alá de, digamos, de políticas de grandes eventos e moito aplauso, en realidade os equipamentos deportivos da cidade están caendo. As entidades están tendo numerosos problemas para levar adiante as súas actividades. Non falemos do Pazo dos Deportes ou de outro tipo de equipamentos públicos, porque realmente teñen un auténtico problema xigante encima da mesa. Hai que escoitar a cidade, hai que escoitar a participación. Ten que empezar por escoitar, porque haxa unha interlocución clara. Ya para terminar, ¿qué aporta su lista de candidatos para los municipales? Bueno, hoxe mesmo, non sei cando vai sair esta entrevista, pero se non, uns días atrás incorporamos a Xulio Ferreiro á nosa lista. Para nós é un auténtico orgullo contar co mellor alcalde da cidade da Coruña, pero que ademais a nosa lista entendemos que é unha lista moi variada, entendemos que é unha lista que pode, ademais que pensamos que reflexa moi ben diferentes ámbitos de gran importancia na nosa cidade. Temos xente da universidade, temos xente do eido do animalismo, temos xente do sindicalismo, temos traballadores da axuda no fogar, temos xente que ven da educación, temos xente que ven de entidades sociais, entidades que tratan con migrantes, entidades que tratan problemas de pobreza, temos grandes profesionais de todo tipo de sectores que pensamos que representan moi ben o que é a cidade da Coruña, que é unha cidade moi ecléctica, moi poliédrica, e que todos, a verdade que, bueno, estamos moi felices de vivir nela. É unha cidade moi plural, moi diversa e realmente a nosa lista pensamos que reflexa moi ben toda esta pluralidade e esta diversidade que ten a cidade da Coruña. Temos xente da cultura, da música, temos xente migrante. A verdade é que, bueno, pues moi felices dunha lista que é moi difícil realmente pechar a lista, porque queres meter a moitas persoas e moitas persoas queren vir, pero ao final tes que escoller, porque ainda que son 27 persoas, pues, bueno, en realidade a marea non para, é unha cousa que decimos moito. A marea maio volvemos, e a verdade é que o recibimento que estamos encontrando en todo tipo de entidades, coas que estamos traballando na elaboración do programa, na elaboración, digamos, de poñer en marcha a proposta para as eleccións nestas últimas semanas, antes de que empece, digamos, a campaña máis oficial, pois é unha resposta fantástica. E a lista non é menos, é un compendio de todos estes sectores que entendemos que hai que implicar na cidade da Coruña. Muy bien, pues muchas gracias. Moitísimas gracias a vos. Espero non terme pasado moito do tempo.